Ribadumia segue dando pasos a prol da visibilización do colectivo LGTBIQ+. Esta mañá inauguraron a súa nova Biblioteca Diversa, un proxecto no que a Asociación Gotas e o Concello van da man. Trátase dunha escolma de libros adaptados ás distintas idades, centrados nas diferentes realidades do colectivo. Costa atopar referentes, cada vez hai máis, pero na literatura hai un mundo aparte de referentes para que os pequenos, desde moi pequeniños, pois apoidan crecer, sendo conscientes que a sociedade é diversa, que hai diferentes formas tamén de ser, e é importante desde pequeniños que nazcan con esas posibilidades e con esos referentes. A colección diversa xa forma parte dos fondos da Casa da Cultura de Ribadumia. O que queremos é unha biblioteca máis diversa, unha biblioteca na que os nenos e nenas, todos os pequenos, que se familiaricen con LGTBIQ+, e polo tanto puxemos en marcha unha biblioteca máis diversa en colaboración con Gotas. Aquí hai que agradecer a Gotas todo o traballo que están a facer, porque de alguma maneira o que se pretende é dar máis visibilidade a unha asociación, a unha entidade, para que todos os veciños e veciñas sexamos máis sensibles con esa igualdade. Son tamén libros, sobre todo no caso dos infantiles, donde toca esta temática traballada de diferente maneira e sobre todo para que os rapaces xeneren espacios de convivencia basado no respeto, na felicidade e sobre todo donde todo o mundo teña cabida, que é o que buscamos. Con esta actividade, con todas as actividades que estamos facendo Gotas ao largo deste mes. Coincidindo coa posta en marcha desta biblioteca diversa, dende o colectivo Gotas organizaron tamén hoxe un contacontos para a rapazada do CRA de Ribadumia. O seu obxectivo, normalizar entre os nenos e nenas os distintos modelos de familia, inculcándolles valores como o respecto e a tolerancia. O protagonista tiña medo de mostrar como era realmente, non? Eso facía estar triste moitas veces, porque era dunha forma de ser diferente ao resto dos rapaces. Inculcarlles os valores positivos, non? Do respeto, da empatía, da escoita moitas veces tamén é fundamental. O contacontos desta mañá é só unha das propostas nas que Gotas quere implicar tamén a rapazada de Ribadumia. Fan un chamamento ás familias para que tamén leven os nenos e nenas á Ruada das Gotas deste sábado, unha cita na que tamén se inclúen distintas actuacións musicais e un gran xantar diverso. A xente que estuvo en anos anteriores xa está motivada, xa non hai que motivala, pero aparte que eles xa motivan tamén outra xente a vir, porque a verdad que se xenera, sobre todo o que digo eu, o xantar non é só a comer e sentarse, sino que ao final xérase un espazo de convivencia, de respeto, onde salen conversacións moi chulas, onde a xente se coñece, incluso temos a xente que se coñeceu nas comidas anteriores e ora quedan é o punto de encontro esta festa. A xornada do sábado incluirá a actuación de Vou de Vou, o espectáculo infantil das titiriteiras e o Mamarra Show coa drag Kim Miller. A noite, máis música con Alana, El Nido, Mondra e fin de festa con Señora DJ.